escoitando de fondo ou vendo ou tal, pois sin problema, sin problema. Nada, xa imos ahora aquí, é que non hai descanso, tío. Ahora en teoría xa ten que entrar Esther e... E igual vos teño outra sorpresa, pode ser? Non, igual se me fai moito, Eso, que espero que vos molar. A verdade é que estuve moi cómodo. É un crack, mano. É un auténtico crack. E dá justo, dá justo. E aparte o detalle este eu non o sabía, O sea, o detalle este do vídeo do can e tal, eu non o sabía, non o sabía para nada. Se eu estuera falando con el antes de empezar os directos, eh, epa, vamos aí ao directo. Moi boas, que tal, Esther? Hola, ¿qué tal? Estaba intentando escribir o meu nome e de repente aparecín aquí, pero bueno. Que tal, xa Que estás en tal? directo, Vale, vale, sí, sí, xa vexo. Moi boas, que tal estás? Pois moi ben. Ahora estaba un pouco nerviosa porque digo, non sei que teño que facer, pero bueno. Falar, tranquila. Vale, vale, eso de momento sei non facer. Máis que a min non estás. Nada, antes que nada, eso, moitísimas gracias por pasarte hoxe por aquí. A verdade Nada, que nada. Va, tiña bueno, e parabéns polo ano en Twitch. moitísimas gracias, de verdade. Quería facer así algo especial, quería ter así diferente, sabes? Algo diferente do que se fai habitualmente. Creo que está quedando unha cousa bastante chula. Que mellor que cerrar que a estrella de Twitch en Galicia, porque Ai, por moito que bueno. quira ser a do Diego Chueu, a da Galleja ou tal, eres a estrella de Twitch Galicia. É que eres así. É que non dixo eso. Todo o mundo. Tes o Home. programa de Twitch en gallego con máis éxito de todos, con diferencia. Ai, bueno, non sei, non... Sí, sí, dixo Pois eu. dicirmo tú. Bueno, pois a ver, eu que sei. Aí o mérito tamén vai po Rodrigo, que, jolín, que arma aí un show comigo que eu polo menos paso moi ben. Así que, bueno, os méritos supoño que irán repartidos entre el e eu. Que tal a experiencia en Twitch? Pois ben, entramos un pouco así como, bueno, como en TikTok, ¿no? A A ver que ver que sale. tal neste, sí, a ver que pasa por aquí bueno, pois ao principio bueno, o primeiro directo foi bastante loucura, que fora con colexios e Sí, demais, estou vendo ali, sí. pero bueno, que guai poder falar cos nenos e todo iso. Para min era todo algo novo, porque, bueno, pasou igual que con TikTok. Empecé a ver o que era Twitch cando empecé en Twitch, e con TikTok igual. Pero bueno. Nada, e logo, pois moi ben, desde aquela moi ben, porque eu para min é algo que, aparte, estamos 2 horas en directo sempre, e pasan o tempo voando, eu non sei que fago, pero bueno, que xa digo que os méritos tamén o ten o Rodrigo, co apuntamento lusófono, porque, jolín, que con el todo é fácil e botamos unhas risas e, bueno, que por eso tamén se me pasa máis rápido o tempo, vaya. Non tes a sensación algunha vez como que estás en todo? Sí, En moitas plan veces. de dicir ti, buf, madre mía. Sí, estou ata na sopa, sí. Moitas veces. Moitas veces hai xente que me dice: "Buah, tamén molaba que fixera non sei que". Eu, pero vamos a ver, non chega xa con todo o que fago. Sí, que o tema do Digo eu sempre digo que foi todo moi inesperado, veu todo moi de golpe. Claro, a ver, eu fui intentando tamén aproveitar oportunidades e demais, agora sí que me dá a sensación de que canso, é máis, canso a min mesma porque eu edito os vídeos do Digo Cheu, entón é que me canso eu de verme, o sea, non quero pensar a xente, non me quero imaginar a xente, pero bueno, sí que teño esa sensación. Sí, pero claro, unha vez é un poquinho complicado desde fora, evidentemente, desde fora, saber onde está o límite de aproveitar o éxito de algo a encasillarte. Tes medo a eso? A ver, encasillada entre comillas estou, porque quero dicir,
ata digo eu xa son, sabes? De momento seguirei non sendo que, ai, que moi contenta eu de Sí, sí, selo, sí. non? Pero bueno, porque xa che digo, para min que agora mesmo estar encasillada niso, para min é algo moi bonito e moi bo, entón, pois, estou contenta. Supoño que todos son etapas, eu sempre penso que sempre estou, bueno, ainda que agora estamos nun momento moi bo, isto vais a acabar, e sempre que a xente me dice, vai, que tú caes ben a todo mundo, non sei que, digo, bueno, igual o ano que ven non lle gusto a naide e non me ve naide, porque eso pode pasar, entón, nese sentido, intento ter os pés na terra, encasillada, pois, bueno, agora mesmo moi contenta de que a xente me chame Digo Chueu, e dentro dun tempo, pois, espero que pois cando todo isto acabe, pois poder seguir traballando do que me gusta e xa está, que espero que veñan proxectos novos, vai. Sí, no, a ver, en plan, encasillada, evidentemente, a ver, non é unha palabra despectiva para min, pero me refiero que si cae xente que ten ese medo de, miña nai, que vou ser falaba, pois mira, iba a estar Isabel Blanco aquí no directo, ao final non pudo estar, e eu dixille que para min Isabel Blanco sempre foi a de Mareas Vivas. Sempre, Claro, sempre. claro. E a dicía, pois mira que non fixen cousas, macho, fixen aquí proxectos, dirigín, producín, tal, eu, para min esa de Mareas Sí, Vivas, Isabel. sí, pero eu creo que a min pasa o mesmo, bueno, eu creo que isto que vou ver máis con perspectiva de Claro, a longo plazo, non? Que eu creo que eso, dentro de 10 anos igual xa nin estou relacionada co mundo audiovisual, nin ca tele, nin con nada, pero seguirei sendo do Digo eu. Ou inda que este facendo outro programa, pois seguirei como eso, co mesmo papel, non? Pero bueno, eu creo que é normal, non? Ao final quedámonos con algo que nos chama a atención e eu, pois, ando con isto del gallego e por eso me quedo a Digo Cho o apuntamento lusófono, que tamén me chaman así. tamén, non? E aquí vou dicir, ao final, si, do 8, pero bueno, en Twitch estás... Ai, mira, déxame darlle un saludo a Lorquiño, que está por aquí, e de verdad unha aperta, gracias por estar por aquí, Lorquiño. E vou dicir, en Twitch estaste... A ver, evidentemente Twitch non é a Jalleja, vale? A ver, somos 6 máis meu pai. Pero estaste facendo un nombre, porque ao final é eso, eres a que máis éxito ten, eres a que ten o programa con máis xente fiel, eres como a cabeza visible da televisión de Galicia aquí, ainda que ahora, bueno, está entrando un poquinho cañotas co enxogo. Sí, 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 sí. E tamén, habrá xente que solamente solamente a mellor non, pero habrá xente que chuguenese polo Twitch, non? Bueno, a ver, eu creo que en Twitch, xa cando me dixeches antes que a estrella de Twitch e tal, a ver, eu pa min Twitch en galego sodes todos vós. A min, tú xa te seguía de antes, xa me sonabas de antes, Gabi tamén é pa min unha cara visible de Twitch, non sei, toda esta xente Sí. que levade xa moito tempo, sabes? Ao final eu creo que, bueno, a ver, tamén eu creo que eu teño máis fácil porque eu teño o respaldo da TVG. O sea, quero dicir, é a parte do respaldo do Digo eu. Que non ten tanto mérito que a min se me recoñeza como cara de Twitch ou do que sexa, porque ao final veño de onde veño, non? Bueno, eu creo que tedes máis mérito vos. Eu Pero aí bueno. levo un poquinho a contraria. Evidentemente, a ver, crear un canal desde cero ou tal, evidentemente ten un mérito. Pero non sempre ter detrás un éxito como o digo eu ou algo como a TVG, eso non é, en Twitch non é garantía de éxito. O sea, se estás con vos números e tal, evidentemente ter un algo detrás axuda, pero hai moitísimos casos de xente que ten moito detrás e que se non o faz ben, a xente non che ve. Porque o primeiro día sí, ou sabes, ou o segundo sí, en plan, non despectivo, non, pero a do Diego Chou está en Twitch, ras, vamos a mirar, un día, 2 días, pero se non faz ben, non quedan. E eu creo que ti falo bastante guai. Bueno, gracias. A ver, que sí, que pode ser, claro, a ver, non todo ao final, pois cada un tamén, eu que sei, tamén hai que facer algo que entreteña e todo iso, e nós intentámoslo. Pero bueno, que sempre, igual que co tema, xa non só en Twitch, senón co tema de facer vídeos. Facer vídeos tamén, cualquera pode facer vídeos nun minuto explicando cousas do galego. Si o noso tamén colleu tanto impulso tamén foi porque pois estaba nas redes da TVG e todo iso, que igual se chegou a empezar desde a miña casa ca mellor intención de todas, igual non chegaba
o que chegou, digo eu, que Xa. todo influe, sí, claro que sí, hai que poñerlle ganas, hai que ser creativos, hai que intentar facer o mellor posible todo iso, pero bueno, eu creo que tamén ter o impulso que teño por parte da tele do digo eu xa de por sí, pois eu creo que tamén foi Sí, así, importante. era en plan que, oye, que non te minus valores porque, joder, Non, home, non, a que ver. tes parte de moita parte de culpa do éxito da TOPG. Bueno. Propuxeronche algo máis a nivel Twitch. Eu evidentemente vou intentar enfocar isto cara a nosa plataforma. Ides ir co Eh, apuntamento lusófono? sí, de momento sí. Acabamos a anterior temporada. Ui, que é isto? Ah, no, no, no. Ah, que susto! Iba a quitar. É que, a ver, eu non son Ai, hipócrita, eu veño aquí por el dinero. no, xa, claro, é que a mí, nós isto por exemplo non o podemos facer, sabes? Entón Claro, eu claro. chegaba aquí a isto. Vale, nada. O que íbamos, si me propuxeron algo máis. Como che dicía, acabamos a anterior temporada, bueno, que estábamos co reto do Digo os luns e os mércores co apuntamento lusófono. A verdade é que encantábanos os 2 días, cada programa, por así dicilo, tiña o seu aquel, porque os mércores para min xa estaba o traballo, quero dicir, eu non tiña que preparar nada, porque con Rodrigo xa temos confianza, falamos do que sexa e demais, pero os luns era así como un pouco esa sorpresa de a ver que tal é esta persoa, a ver que tal o pasamos e tal, e eu, pois, gustábame as dúas cousas, a verdad. Temos pensado retomar o reto, pero de momento non, porque, bueno, tamén estamos a moitas cousas, Claro, iba a temos... dicir, é que é moito Sí, chollo, sí. moito Sí, chollo. sí, é moito chollo. Bueno, agora queremos empezar tamén, bueno, espero que pronto haxa novidades, non digo eu, estamos intentando aí sacar unha cousa, entón, pois, eso, que non nos daba para máis a cabeza. Entón, dixemos de seguir co apuntamento lusófono. Pero de momento en Twitch non hai nada máis. Sei que en algún momento volveremos co reto, pero non hai ningunha outra proposta de momento. Do lado de Twitch, ti cando facías o reto, non sei agora co lusófono, pero cando facías o reto tal, ti simplemente aparecías, falabas tipo presentadora ou implicábaste por detrás, porque eu teño entendido que tamén tiñas que dedicarte un poquinho á parte técnica. Bueno, a ver, isto pasaron varias etapas. Cuando decidimos empezar con todo isto de Twitch, bueno, habilitaron un espacio na tele, eu iba pa ali, intentaba estudiar a ver como era este mundo de Twitch, entón, pois, bueno, estaba mirando a ver como ia que facer e tal e cual, e a idea era que realizara eu. Porque, claro, é moito máis fácil que eu este falando de algo e que eu mesmo o este movendo. Eso fíxeno no directo, no primeiro directo, no dos Dos coles. colegios, sí. Sí, tolei moitísimo. O sea, a miña sensación foi salir contenta, pero como cando sales dun examen, igual, Sí, ca cabeza como un bombo. xa. Entón, aí dixemos, vale, isto non é factible, de feito cambiamos tamén de ferramenta, bueno, pois agora non realizo eu os directos, sí que, o sea, sí que teño eu a opción de realizalo, pero hai outra persoa facendo. Quero dicir, se eu quero facer algo, podería facelo, pero hai outra persoa que se está encargando Claro, disso. claro, claro. Nada, entón eu o que fago é preparar un pouco do que se vai falar. Do que se vai falar me refiro a nivel lingüístico, porque teño que ver os temas que se Sí, sí, levan claro, e todo claro. iso. E logo xa, pois, improvisar e o que sexa. Sí, din por aquí, o dos coles foi unha tolemia. O dos coles foi un error de novato tremendo, porque puxestes nenos en Twitch. Eso jamás. Jamás. Puxemos? Nenos no chat, había nenos no chat poñendo viva el Betis, viva non sei que. Mira, eu non sei nin Jamás. o que estaba, eu non sabía nin o que estaba pasando no chat, porque non me daba pa atender a todo, Que va, eu que só va. intentaba que todo fora indo no seu sitio. Pero a ver, sí, eu en parte, a ver, todos queríamos que salira ben, pero eu en parte xa tiña asumido que o primeiro non iba a ser o mellor de todos, porque claro, era non había forma de ensaiar previamente algo así, porque estás en Twitch e estás en Twitch, Claro. punto. É directo. Pero,
claro. Pero bueno, eu creo que tamén había que sacalo, porque moitas veces hai ideas, pero dicimos, bueno, vamos a esperar. E ao final nunca se fai. Entón, eu creo que Neira que salira peor, tiñamos que lanzarnos á piscina e que fora como fora. Sí, eu creo que era un paso moi necesario que joder, que a gallega non estuvera en Twitch era un pouco coa falta que fai a visibilidade do gallego en Twitch era un pouco sí que Pois sí. coxeaba. Mirades datos. Cantos vos Pois, ven tal. bueno, a tele, digo eu que sí que os mirará, Non, eu digo debería. vos, en plan, tío, coñotas ou Nós, sí, a ver, eu fíxome sempre na cifra que temos en cada directo, máis ou menos canta xente hai, mantense bastante. E bueno, ás veces sí que miro logo cuánto foi o total e todo iso, pero tampouco me quero rayar. Buah, estou te vendo fatal, eres un píxel ahora mismo. Sí. Tú vesme ben? Sí, eu vexo genial. Bueno, pois entón xa está, tanto ten. É iso, que sí que sei máis ou menos por onde andan as cifras, pero tampouco me quero rayar demasiado, porque ao final, pois... Sí, iba por aí un Sí, poquinho a pregunta. Eres das que sí. se rayan en plan de, joder, No, a semana para pasada nada. 63, esta semana 56. No, eso no. Vale, vale. Eso paso, porque ao final tampouco depende nin de min, nin de nós como equipo, nin nada. Ás veces pois é así e así, e tampouco hai que preocuparse. Claro, eu dixía porque, a ver, ao vir do mundo da tele, en TikTok xa non sei, pero sí que, por exemplo, fai pouco estaba aquí Rosa Facal, que é a que leva o Galicia Bonita, a arquiteta, e sí que me dixía que, cando, claro, estaba na tele, salía un programa o día siguiente, a ver a audiencia, a ver tal, e claro, en Twitch eso como é inmediato, igual che leva máis aínda. Xa, claro, a ver, é que ao final cando traballas de cara, bueno, a ter unha audiencia, claro, eso é algo que che ten que importar, tampouco imos ser hipócritas, pero bueno, eu intento que me importe a nivel global, en plan, bueno, pois, inda que este día non fora tamén, tanto no Twitch como en cualquier outra Xa. TikTok ou o que sexa, digo, bueno, pero en xeral tampouco está indo mal, nin nada, tampouco se hai que centrar no malo, porque senón, eso, tamén hai que facer ás veces autocrítica e dicir, bueno, pois eu creo que hoxe pois non estuvo ben, pero tampouco machacarse, non sei, Claro. término medio. Xa. Entendo que no Twitch está un poquinho máis limitado porque, a ver, é directo, hai moderadores, hai tal. Donde recibes máis críticas e donde recibes máis aplausos? Na tele, en TikTok, no Twitch? Donde ti notas que a xente che quer máis e que a xente di, xa está aquí a que me di que non é casa, que é cousa? Bueno, en xeral teño que dicir que polo menos agora estou nun momento no que teño a sensación de que caigo ben a todo o mundo, que lle gusto a todo o mundo e que isto é surrealista porque a todo o mundo non se lle pode gustar, pero teño esa sensación de que eu fago o que faga, en plan, lo digo chao, sabes? Por eso digo que teño os pés na terra e que igual dentro dun ano non se acorda nin nadie, pero bueno. En xeral, bueno, claro, é que ás veces as críticas non van pa min, sino pa digocho eu, ou incluso pa tele, que ás veces nin teño eu que ver ca crítica que se está facendo, nin nada. Pero donde máis caña nos deron sempre foi en Twitter, pero porque Twitter é moi tóxico en sí. Twitter é un coitelo andante. E onde máis cariño, TikTok. O sea, é unha pasada. É unha pasada TikTok. Tamén é onde máis xente nova hai. Claro. Claro, a conta chamase Digocho eu, e hai xente, quero dicir, vale, sí, na conta só salgo eu, pero a conta é unha conta da tele, non é unha conta de Esther Estevez, sabes? Entón hai xente que pensa que a miña conta escríbeme, buah, encántame como falas, non sei que, sabes, dirixíndose a min eso pois é unha cousa que me fai moita ilusión, porque todo o mundo dice con moito cariño e tal, entón pois sí, eu creo que sen dúbida TikTok é a conta con máis amor. Mira, aproveito tamén este comentario que faz. Evidentemente, a ver, traballas na televisión de Galicia, a cuenta, como dice TikTok, é corporativa, a cuenta de Twitch é corporativa. Sí. Non tes a ver, evidentemente estás a tope de chollo, pero non hai algún momento no que estás facendo un vídeo para TikTok, estás facendo un directo de Twitch e diste, Dios, se fora a conta miña,
Ora chantaba isto e quedaba aquí. A ver, evidentemente, se estuvera nun directo meu de Estevez, home, pois estaría... A ver, que xa de por si eu estou liberada, eu xa falo de todo, ríome Sí, por sí, todo, pero a xa ver, estou como na casa, que xa estando mo nunha dicen na cuenta tele. corporativa sempre... Claro, sempre Claro, tens que estar aí cun mínimo, non? claro. Pero, bueno, a ver, non sei, que xa che digo, síntome bastante, que podo ser bastante natural, igual xa non, claro, como levo facendo isto desde que empecé na tele, o sea, de facer vídeos e demais, eu de por sí, eu nas miñas redes sempre digo que eu traballo nas redes da tele, pero nas miñas unha merda, porque eu non son un influencer na vida real, as cousas como son. Entón, pois, non sei, tampouco, bueno, igual sí que algún día, pois, eu que sei, É que non sei, eu en vexo Twitch, unha vez con Rodrigo tal que está aí, pronúnciase así, e ti, rasa, non así, ou se estuera na miña cuenta así, que sempre me un cago. candiola. Sí, a ver, en Twitch sí que igual iría un pouco máis, tampouco considero que me este eu contendo nin nada, pero sí que se estuvera na miña conta ou na miña casa directamente, diría, pero a veces diría, eu que sei, algunha palabra fora de Claro. lugar, pero en plan coña, pero claro, eso logo emítese pola que dúas tamén, así que hai que ter Hai cuidado. que ter cuidado. Pero bueno, en TikTok no, porque en TikTok xa de por sí somos bastante macarrillas nos vídeos, así que tampouco boto de menos que non sexa a miña conta, porque xa falamos de todo nos vídeos, así que tampouco, sin máis. Pero A, en Twitch, como en directo, pois sí. a parte TikTok ten que ser moito... Mira, dinche, sóltate que aquí és libre. Aproveita hoxe. Ai, é que non estou lendo nada. Nada, Bueno. sin problema, eu vou che comentando. Vale. Piden unha cuenta de Twitch de Esteve xa, eso... Non tería nada que facer nela, porque xa todo o que fago xa o Mira, hoxe, fago pola eso semana. dino todos. Hoxe que estuve nos de Galicia en Goles tamén que me invitaron e dixeronme é que nós somos moi vello para estos, tal, e empezaron os tres a debatir entre eles, tens que falar de rallies, non sei que, non falo de rallies, porque despois non sei que tal, e dixi, mira, poñedes unha cámara ahora aquí, xa está, xa tendo o canal, xa ao final isto é o máis fácil que hai. Sí, home, pero a ver, eu, por exemplo, como as veces O que tempo, non estuve... tamén. O Come moito tempo tempo. sí, pero a mí gustaría meter a unha persoa, porque eu falo polos codos, pero se estou soa, sabes, falar solo co chat non o vexo eu, porque tampouco me vería tanta xente como para ter tanta xente Bueno, no hombre. chat, pero bueno, non sei. Pero, sí, eso fijo que sí, pero bueno. Eu queria che comentar que o tema de TikTok non é como o ideal, porque claro, un vídeo editado dache tempo de... Oye, pois aquí fixeno mal, aquí quedei mal, tal. No directo, é o directo. Ti prefieres directo en plan de ser natural, de estar aí falando tal, ou prefieres TikTok de, mira, vou mirar ben o vídeo, repasalo ben, que non fixera nada mal, que non... A ver, claro, en cuanto ao que fago eu, que ao final ten que ser ensinar galego, inda que tamén teña o factor de entreter e todo isto, eu, claro, para min beneficiame máis a nivel explicar algo, beneficiame máis un vídeo grabado que o directo, porque no vídeo grabado eu digo eu tal cual, porque claro, se estou explicando algo, míromo ben, intento que todo vaya ben, e claro, porque ten que sair ben o vídeo para que logo a xente entenda ben a palabra, non? Sí. Logo no Twitch iso pois non pasa porque non falo 100% nin 50% normativo, ni sequera, pero bueno. Co cal se Ao demostra final... que o Twitch, te digo, eu é unha mentira. Sí. No, porque logo teño a lingüista aí falándome por aquí no, pero estamos aí e dice, está que non sei que tal, e xa corrixo. Pero bueno, a ver, realmente a min gustame máis o directo porque son risas, o sea, Claro. as cousas como son. Son risas, salen momentazos, pasámoslo xeneal e demais. Pero bueno, logo grabando, é que tamén é un pouco así, porque eu inda que grabe só, eu descojónome. O sea, se digo algo mal ou tal, e por eso a veces quero meter tomas falsas, porque digo, joder, que se están perdendo unha de momentos Sí, que logo non que... quedan no vídeo, tío. Entón, pois bueno, creo que son bastante parecida, tanto grabando vídeos como no Twitch, pero claro, eso, grabando vídeos podo pulir ben o tema do galego, do que quero explicar e todo iso, inda que a parte de entreter tamén este aí, en Twitch está moito máis presente, creo eu.
Un pouquiño un plan coña. Non crees que estás armando unha secta? Porque a min ahora mismo están atacando dúas sectas moi duramente. Unha é a de Carlos Ríos e non comas chocolate, e a outra é a de Esther Esteves e non fales con castellanismos. Non digas. A ver, bueno, sí, pode ser que este creando monstruos, xa o pensei moitas veces, porque, de feito, ás veces así que fomos a coles, ou xa, bueno, sí, moitas veces nos coles, eu falando cos rapaces e corrixíanme os nenos a min. Porque eu estaba falando como estou falando contigo, sabes? Cando me relaxo, meto máis a zoca. Claro. E corrixíame, eu en plan, pero que estou facendo? Que estou facendo? E logo tamén de coña os meus amigos ou demais, cando me corrixe a xente, é como, a ver, relajémonos, porque estou fora do traballo, eu non me dedico a ir corrixindo na vida real a xente, nin nada. Pero sí, con a cousa de facer a coña de non sei ti así, dixe así, tal e cual, sí que estou creando monstruos, creo eu, pero bueno. Mira, o caso é que a xente fale galego e xa está. Mira, un día falando de coña, a ver, evidentemente de coña, non? Estábamos falando de eso, non? De que eu na miña zona, a ver, xa ves, falamos ca Seada, falamos co... Tú onde eres? De Mazaricos, Costa da Morte. Ah, vale. Seada, Gegeo e castellanismo, o sea... pa completo. E falábamos un poquinho deso, de joder, macho, é que fiña nai o gallego tal, dixíamos, esta xente irá despois por aí e irá dicindo, mira, este está falando mal. Mira este, que dixo trineo e non dixo zorra. Zorra. A nai confundou. No, que va, pero ao final... A ver... Bueno... A ver, evidentemente non se dixo, oye, vas pola calle corrixindo a xente. No. No. Pero mentalmente... mentalmente, a ver, si estou falando con alguén, xusto acabo de... Porque eu tamén sempre digo que eu aprendo todos os días cos vídeos que fago, que eu non teño estudos sobre lingua nin nada. Entón, se teño un tema moi reciente e estou falando con unha persoa e estou escoitando que está metendo a zaca todo o tempo, eu digo... Bueno, non vou dicir nada, pero no. Pero bueno, pero demais non, o sea, eu acabo de gravar e para min acabouse e xa está, tampouco. Pero bueno, co tema... Sí, dime. No, que co tema que dicías da geada, seseo, todo iso, que iso é outro tema aparte, o sea, que eu que corrixo é castellanismo. Sí. Logo, o resto, hai que me refiero que eu cando me escuita falar a xente en plan, pa completo, o sea... Falo ca S, falo ca G fuerte e falo con castellanismo, o sea, teño o pack inteiro. Son aí este espécimen que podrías levar ao Diego Chua e dir, vamos a ver a evolución hasta que aprenda gallego de verdad. No, que va, galego de verdad é todo galego. Sí, no, está claro, pero ti cando fas isto do Diego Chueu e tal, evidentemente ides por unha vertente oficial do gallego, non? Pero hai outras. E hai, sobre todo en Twitter, que é o mete mierda oficial do Estado. Tóxico. Sí. Hai como hai un choque das dúas vertientes, hai unhas guerras aí dialécticas, porque non, porque eso non é así, porque tal, porque cual. E despois estamos os que somos como a min que di, pero que son estas dúas palabras, sabes? En plan, eu vexo a veces conversacións que é non é esta palabra, que é esta, eu. Que significan estas dúas palabras? Xa, é máis, por que invertir malas vibras en discutir sobre algo, sabes? Que está ben que se xere debate, pero tampouco xa hai que facer mala sangre. Pero moitas veces non é debate, que moitas veces parece que non é debate, moitas veces é teño razón. Cago en tal. Sí, xa está. Sí. Home, a ver, claro, nós seguimos dende o principio o que di o dicionario da Real Academia Galega, porque é a norma, entre outras cousas, que é a norma que sigue actualmente a Televisión de Galicia. Entón, nós explicamos ese galego, que de feito é un galego que che piden en moitos ámbitos da vida. Non quere dicir que invisibilicemos outras normas, nin que estemos de acordo sempre ca Real Academia Galega, que eso tennos pasado un montón de veces de dicir, é que non me dá gana de explicar isto, sabes? É verdade, porque o feito de que nós comunicamos o que di o dicionario, pero non é como alguén que dá o telexornal, non sempre ten que estar de acordo co que está contando, sabes? Claro.
Entón, bueno, ás veces xeras ese debate que eu, pa min, inda que digo, bueno, que Twitter, eso, que todos aí discutindo e tal, Sí, bueno, no, por no, unha falamos parte, claro, é a mete mierda oficial, o sea, sí, Twitter sí, é sí, eso. sí. Sí. Pero eu creo que ás veces sí que está ben que se faga debate, porque, bueno, tamén é unha forma de moitas veces a raíz de debates ou de cousas que nos din, nos logo facemos outro vídeo Xa, bueno, xa digo, nós non invisibilizamos outras normas nin nada. Bueno, pois iso, que logo cada un pois que fale como queira e xa está. Nós estamos contando o que di a Real Academia Galega, pero hai outras normas, sí, cada un é libre de seguilas, claro. claro, claro, está claro. Deixemos todo isto. Acabouse o gallego. Vale, como se, Eh... falemos castellano. Mira, estuvo antes aquí Fede, Federico Pérez, fixen a mesma pregunta que che vou facer a ti ahora, e tuvo unha resposta que me encantou. Ai, que Como nervios. está vivindo Esther Estevez o des-Covid? Acabou o Covid, desconfinamiento, abriron as tabernas, abriu todo. Locura. Federico deu unha resposta que me encantou, que é: houbo dous momentos na miña vida que foron o máximo que pude alcanzar. Un, cando ganou o Deportivo a Liga. E outro, a semana pasada que puxen o codo nunha barra de bar. Pois sí, pois sí, pois sí. A ver, eu fun consciente de que, a ver, non vou dicir que todo se está acabando, porque, mira, eu xa estou farta, igual agora nos ven outra cousa, ou outro volcán, ou sabe Dios, que non paran de pasar desgracias nesta vida, pero, bueno, que fun consciente de que a cousa empezaba a mellorar, bueno, evidentemente, despois de vacinarme, xa dixen, buah, que ben, xa queda menos para chegar a normalidade de antes, De non a antes. de agora. Pero a primeira vez que entrei nun pub, o mes pasado, xa en plan, inda que, bueno, hai aforo, non é o de antes, pero, pasei no increíble. Levaba 2 anos sen sair de festa así, porque eu toda a pandemia non salira. O Claro, sea, é que non, eso non, inda que se puidera, eu que iba a facer, se non se podía facer facer nada, nada. claro. É que o que falábamos con antes, que era en plan, sí, a ver, aos bares xa fai tempo que se pode ir, pero non podías estar na barra, que si 30% dentro, que si mascarilla en todo, non era o mismo, non. E Sí, agora sí, sí, sí. que por fin estamos na, mira, están vindo ahora os que veñen de Velo Depor. Hola Juan, hola Dani. Hola. Janamos, veña. Forza Ole, Depor. ole. Pero sí, eu é algo que notei que era en plan, que falta facía. E ainda antes Sí, falando con Gabi, que me dixía el, pero xa non o salir meu, o ir a un restaurante, comer normal a un restaurante. xa non o feito de ocio e demais, senón de relación social, ainda que sea na rúa, sabes? Xa. Porque, a min outro día viñeronme dar 2 bicos e eu en plan, ai, sabes? Non nos din, non nos din. Porque foi en plan, que eso, too much. Pero, boto de menos eso tamén, sabes? Xa non só, a ver, o feito de sair de festa, evidentemente que sí que o botaba de menos. Estar nun bar ou nun restaurante comendo ou tomando algo normal, pois tamén. Pero o contacto social, sabes? É que é moi importante Facer tamén. vida. O facer vida, Sí, sabes? sí. Falar como persona sen ter medo de si ten o COVID ou esas movidas. Porque vamos. Sí, pero é unha animalada. É unha cosa que tamén estábamos comentando. Fixo a cobra, din aí. Foi un pouco así, a cobra de dar 2 beixos. É unha cosa que estábamos comentando antes con Gabi, é que, polo menos na nosa zona, que está volvendo, pero moitísimo máis do que había antes. O sea, eu, por exemplo, que eu salo a Santa Comba, que é un pueblo que hai ali ao lado de Mazaricos, antes de que viñera o COVID e tal, estaba muerto, había 2 pafetos e 4 personas en cada un. Hoxe creo que habrían 6. E xa abriron a semana pasada como 5 ou 6. En plan, están vendo Están a que estamos tope. desesperados Sí, sí. e estánse aproveitando, pero Sí, moitísimo. sí, a tope, a tope, a tope. Eu salín na última ponte por Verín, vin tapón, real tapón nunha porta para entrar nun pub. O sea, que aí nin entraba nin salía nadie, había tapón. Eu dixo, pero que está pasando? Que en Verín tamén ahora reformaron
un bar e vai ser pub tamén, o sea que están a tope. Non nos chegan os pubs aquí. Nada, dixeme Gabi, se pasei outro día por Padrón, que non hai pubs, hai bares. Estaba a tope. A tope. Sí, claro. A ver, pero é que é normal, o sea, xa de por sí, nós somos xente con ganas, en xeral, os galegos somos xente con ganas de festa. Moi sociables. E claro, despois de todo isto, bueno, uns meses como que hasta te acostumbrabas, pero eu xa che digo, cando volvín salir de festa, fai un mes, foi unha felicidade Sí, de poder bailar, de poder falar ca xente, inda que isto non se acabe, sigamos, hai que seguir tendo cuidado, pero bueno, que xa foi un pouco, pois eso, recordar la juventud, que eu xa pensei que era vella. Era un pouco o que nos pasaba a nós, era en plan, antes de todo isto, era en plan, que vimos ir aí, meu, que hai 4 fulanos na máis, fai frío, chove, vamos para a tua casa, mandamos un licor café, xogamos ao tute, e tal. Listo. E ora en plan, chamas ti o taxi, chamo eu, son as 10 da noite, hai que arrancar, Sí. Totalmente, pero é que é iso, necesitamos unha vía de escape, ao final xa é demasiado tempo e non sei, hai problemas na vida, necesitamos socializar, desestresar, esquecer os problemas por un momento, non sei, é necesario. Porque eu polo que dis, porque, por exemplo, hai moita xente, eu entendo que ti non és deses, como a min, hai moita xente que quedou un pouquiño marcada en plan, salimos tal, non vou salir, que está a cousa, non sei, como que se nos quedou aí metido, algúns, quedouse aí metido. A ver, en xeral, Galicia é o único sitio, polo que conta a xente, na que seguimos tendo tanta paranoia en xeral, porque tú vas a cualquier outro sitio e xa, nada, non existe o COVID, pero igual xa desde fai meses. Fai un mes ou así, unha amiga miña que fui a Cataluña, e dixíame ela que non vin unha mascarilla. Nin unha. É petadísimo todo de a zona turística, Costa Brava e tal. Nin unha. Sí. É un pouco aquí onde quedamos. Somos así. Sí, quedamos así. Bueno, eu que sei, tamén temos moita xente maior e igual estamos un pouco. O meu medo sempre foi contaxiar os meus avós ou eso. Claro. Igual pode ser tamén por eso, eu que sei. Pero, bueno, eu teño que dicir que antes da vacinación e tal, eu era paranoica do grupo. Discutín algunha vez con algunha amiga en plan, pero tú como faz isto, pero tal, hai que ter cuidado, eu sempre con 40 mascarillas así, eu era bastante, hubo unha temporada que era paranoica, pero sobre todo cando a cousa estaba chunguísima, que isto que non había solución. Pero logo xa che digo, foi cando vin que xa todo o mundo estaba vacinado, que non é o feito de estar vacinado que sea un pouco o efecto placebo, non, é que se veía nas cifras. Claro. O bo que estaba traendo a vacinación, entón dixen, bueno, imos ben, imos relaxarnos porque tamén hai que vivir un pouco, sabes? Claro. Entón, tira un momento, a ver, evidentemente a resposta vai ser non, pero fai 5 anos dinche, mira Esther, vas votar 2 anos sin que haba unha verbena en Galicia. Vas votar un ano e pico salindo da casa para comprar pan e iogures. No, eu creo que lle faz esta pregunta a cualquera e a resposta iba a ser a mesma. A non ser que alguén así paranoico, pero non, porque tampouco nunca vivimos nada así, sabes? Porque agora, a raíz disto, igual se che dicen dentro de 5 anos, tú crees que dentro de 10 anos vai volver a haber unha pandemia? Sí, eu creo que sí. Pero cambiou algo na mentalidade en plan, evidentemente, a todos os cambiou algo, pero que notas ti que máis che cambiou? Pois que quizáis deberíamos centrar, a ver, claro que hai que facer plans a largo plazo e todo iso, en algunhas cousas, pero quizáis deberíamos centrarnos máis en vivir o momento, isto suena moi carpe diem, Mr. Wonderful, pero é que é verdade, porque eu antes da pandemia tiña algún plan e nada, quero dicir, da noite para mañá, nada, é así, entón, sí que hai que planificar certas cousas, pero tampouco te pases a vida pensando dentro de 5 anos. Estás aquí agora e xa está. Igual dentro de un mes volves a estar pechado, así que sal agora. Claro. É así. Conclusión. Cuánto nos torturamos moitos por non ter salido máis logo cando estábamos pechados. É o que che digo, nós viñamos dunha época de que, cando nos pecharon de todo foi en marzo. Creo que foi mes de marzo. Nos viñamos do inverno. O inverno na Costa da Morte é complicado.
É complicado. Entón, ti chava o sábado chovendo, cun vento, cun niebla, e dicías ti, vou ir eu de festa, hoxe, olvídate. Sí. Imos a un bar, tomamos algo, e despois, se queres, imos a tua casa e xogamos as cartas ou vemos a NBA ou algo. E despois, claro, levabas aí 5 meses encerrado e dixías ti, capo un diola. Xa, sí, sí, a verdade é que sí. Bueno, a mí sálvame que ainda fora facía pouco Entroido, entón aí sí que salira. Pero sí que é verdade que viña dunha época de casi apenas sair porque, bueno, xa empezar a traballar bueno, cando traballas tampouco, non sei, tampouco podes sair tanto pola semana xa é Xa. imposible. E logo, pois, o mítico, guai, que estou moi cansada esta semana, mellor, pois, está chovendo, non sair, tal e cual, e logo dicindo, jolín, porque non saliría eu. Pero bueno, non pasa nada, non pasa nada, que todos os males sean eses, que polo menos podémolo contar agora, como din os vellos. Correcto, correcto. Nada, eu xa por non roubarche máis, hoxe o tema é un poquinho así, non? Teño un poquinho tempo ao querer ter tanta xente, pois teño un pouco máis limitado. Se me contestan todos os que lle escribín, estarías aquí falando 30 segundos, nada máis. Bueno. Son o spammer oficial de Twitter en Galicia. Nada, quería un poquinho que me comentaras evidentemente o que acabamos de dicir, non hai que mirar moito ao futuro, planes e tal, pero como ves ti o teu futuro laboral? Falemos do laboral, non nos metamos aquí en camisas de 11 varas. Daqui a un par de niños ou tal, ti veste con forzas de seguir aí mallando co Diego Choeu? Crees que igual outros proxectos? A ver, Series, pelis? Sí, bueno, Netflix. Eu mentalmente negome a pensar no día no que se acabe o Digo Chueu. Non estou preparada psicológicamente para eso. Quero dicir, sei que vai pasar, sí, pero algo no que non queres pensar. Xa. Sabes? Como moitas cousas na vida, que sabes que van a acabar pasando, pero mellor non pensalo. Pois isto é igual, porque todo ten o seu fin, e evidentemente o Digo Chou tamén o vai ter, porque basicamente chegará un punto no que xa toquemos todo o vocabulario, todo o que haxa que explicar, e non só iso, senón que estamos nun momento tamén de redes no que todo cambia, entón pois acabará. Eu o que quero é, o sea, a miña ilusión é aproveitar este tirón do formato e seguirnos adaptando como fixemos ata agora co tema de meternos en TikTok, meternos en Twitch e, bueno, eu, por min, metémonos onde faga falta para que siga vivindo, digo yo. Entón, pois, non che sei dicir, igual dicir 2 anos xa me parece demasiado, porque 2 anos é casi o que levamos xa, Xa. E para min pareceme que levo toda a vida. De tanto contido que fixen, xa parece que levo toda a vida, pero é que facemos 2 anos dentro dunhas meses, en xaneiro. Entón, pois, non sei, oxalá, si que dentro de 2 anos volva a estar eu aquí celebrando outro aniversario teu en Twitch e che diga, pois mira, xa levamos 4 anos en Código Chueu. Pero non sei se vai ser posible, aínda así, bueno, eso, todo evoluciona e se non, pois eu quero, o sea, tampouco quero creerme nada nin tal, pero eu creo que isto venme ben de cara a logo, pois, ao meu futuro. Sí. Quero dicir, espero eu poder seguir traballando desto, ainda que non sexa Código Chueu, pero polo menos uns aniños seguir tirando do mundo audiovisual, porque a verdade é que me gusta, estou aprendendo moito, e creo que o Digo Chueu tamén me abriu moitas portas, entón espero que tamén sirva de algo, pero bueno, que non hai nada seguro, porque hai xente tamén que pensa que eu xa quedo na tele de por vida, e, bueno, cousas non son... Eu fixen un pequeno sondeo e eres a próxima presentadora do Luar, no meu pequeno sondeo. Non. Eu creo que o Luar morre co galloso, xa está. Teríamos que sacar outro programa novo. Pero hai xente que, o sea, que eu entendo que se eu vira desde fora, me vira a min desde fora, desde outra perspectiva, diría, bueno, sí, esta tía ten a vida ganada, porque, a ver, ao final, claro, é que estou en todas partes. Eso, a xente gusta yo que fago e tal e cual, pero que non é así, que non hai nada asegurado nesta vida, sí, e tamén hai claro. As cousas hai que traballalas. Entón, sí, pois, bueno, eu quero aproveitalo o tempo que faga falta e, bueno, ante todo, gustaríame seguir na tele, facendo o que sexa. Se non pode ser o Digo Chou, pois que sexa outra cousa que me guste tamén. Pero na tele, a idea é na tele. Sí, mólame o rollo audiovisual, sí que o paso moi ben. Ok. Nada, pois simplemente agradecerche un montón que viñeras por aquí.
Bueno, gracias a ti por Dá gusto invitarme. porque créeme que falei a moitísima peña a ignoración, non sei se esa é a palabra, foi a nota predominante, o sea, pasaron de min como a como Jo, bueno, a ver, é que a xente que che atenda así, joder, é que sin ter por qué tal, a verdad que dá moito gusto. no, jolín, eu encantada. Bueno, xa che digo, xa te conocía de antes, de que me soabas de redes e demais, bueno, que, non sei, eu intento, sempre que me propoñen algo, intento acudir. Ás veces tardo en contestar ou ás veces sería eu esa que non te lé, como moito dos que dis, pero a veces tamén estase moi a tope e Sí, non sí, sei, no, entón, pero bueno. entendo. Eu Pero me refiero, si eu podo, quería, veño. quería resaltar eso, non? De que, oye, que dá moito gusto cando che atenden, cando che fan caso, cando... Sí, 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 sí. E nada, que cando queiras estás invitada a vir aquí, Bueno, pois cando queiras, para calquera volvo. cousa, que invitoche tamén, se non sales, eu hoxe vou estar poñendo música hasta as 1000, hoxe vai ser pa fieiro, así Ai, que bueno. tamén quedas invitada, e que de verdad que moitísimas gracias por atenderme e por estar aquí, espero que pasaras ben, que Sí, estuveras sí, sí, cómoda, moito, moito. Sí, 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 sí. Espero que vos tamén. Eu, polo menos, sí. perdón polo susto das palomitas, pero... Nada, nada, home, nada. Non estou afeita a estas cousas. Nada, que un biquiño moi grande e que moita sorte nos teus proxectos, vale? Bueno, pois igualmente, un beixo para ti e para todo a chat. Xa nos Veña, vemos noutra. chao, Veña. chao. Chao, chao. Xente, temos novedades. Temos aquí unha novedade. Gracias, Lulíceraz, por seguirme. Temos unha novedade. Rapidiño por aquí. Rapidiño por aquí. A ver se se une. Novedade para vos, compañeiros. Unha novedade para vos. Marchas ti, Glendy, ou dixe adiós a Esther? É que teño que ter aberto o WhatsApp, porque teño moitas conversacións abertas que me fan falta po directo, sabes? Traevos unha sorpresiña, xente. A ver se se conecta. Hai que chegar aos 1000 seguidores hoxe. Complicado. Complicado. Gracias, Lulíceras. Moitísimas gracias por seguirme. Moitísimas gracias por estar aquí. Ponte cómodo. Isto é unha familia. Escribo o que queiras polo chat. E a ver se me vai esta sorpresa que vos teño para aquí. A ver se vai. Ben ya guaspas. No. Nada, que vos pareciu, mentres tanto? Que vos pareciu esta entrevista? Vou recordando a todo o mundo que teño 11 entradas disponibles para o Dépor Juvenil, o partido do miércoles, por se alguén a quer que me fale por privado, doulla.